Algunha xente dixérame que non vayas con moitas expectativas porque é así unha historia un pouco rara, pero realmente... Ola, camaradas que seguides na loita, vin ver o filme do Salvador da Nación Galega Castelao, antes de nós, aquí o está, antes de nosotres. Está protagonizado por Xoán Fornias e Cris Iglesias. E mandaronme unha cunca como promo do filme, mirade que xula. Viño non incluído. Moito obrigado, Andrea Village. E queredes saber o que me pareceu o filme? Veña, aí vai. Primeiro que todo, o Juanito Fornias cancelado por apropiación cultural das terras dialectais do bloco occidental. Algunha xente dixérame que non vayas con moitas expectativas porque é así unha historia un pouco rara, non conta obras e milagros de Castelao, mas pareceume que estivo hiper ben. Eu acho que non son coñecido por dar moi boas críticas e un feedback desorbitadamente bo, pero realmente encantoume a verdade. A directora sí que colleu un momento como moi concreto e moi preciso da súa vida, mas que sí que dá a ver como unha introducción a todas as súas problemáticas, a todo polo que loitou, e máis para unha figura tan usada ata a saciedade e sobre todo tan baleirada de contido como Castelao, e recoméndolle a todo o mundo que vai a vela, e aínda que estea ambientada en hai case 100 anos, sigue estando desgraciadamente super de actualidade, así. Non me pajaron para decir que o vai a desver, oxalá encantaríame decir que foi unha puta merda e así, porque me encanta falar mal das cousas. As actuacións do Xoán Fornias e máis de Cris Iglesias espectaculares, tamén moi ben feitas, e recomendo moito ir.